Sí. Sí, podedes contestar. Sí, no, eu quería só, seguindo a liña do que falou Iago do tema das técnicas sin Bueno, contacto. sei que había presentes algunhas, non? Sí, no, por engadir unha cousa, vale. porque aparte do todo o tema da fotogrametría... É Manolo que ten que... Onde está Manolo? Ah, está ali. É Manolo que ten que coordinarnos. Adxudicado. No. Preguntei a Rebeca... É para que asuma a responsabilidade. No, só para decir que na última saída de setembro de 2014 fixemos tamén unha prospección xeofísica con unha técnica que se chama de gradiómetro. Vai sair agora publicados os resultados no mes de decembro, xa poñeremos a información no blog do Equilibrio Digital. Non atopamos novos xacementos. É unha técnica que a verdade non permite acadar moita profundidade do nivel actual da superficie. Entón, é posible que non sexa a técnica máis adecuada e que teñamos que explorar outras do tipo, bueno, tomografía, pero sí que identificamos, por exemplo, as sondaxes de Malo Rei, apareceran sen problema. Apareceu tamén o contorno do túmulo, o límite do túmulo da Mamo A4, o que tamén pode darnos unha idea de ata onde chega ese xacemento en concreto. E esa técnica. Bon, foi a primeira, digamos, prospección xeofísica que se fixera no illote. Non, hai técnicas que están aí expresándose continuamente, por exemplo, para a definición do catastro, non? Que iso avanza, ou ben o descubrimento da rentabilidade geotécnica respecto á explotación de minas, grandes áreas e todo eso, non? Claro está, depois con prospección e tal, pero, bueno, eu penso que todas esas técnicas, en este caso, non? Que temos que definir hasta onde está o alcance desa unidade, non? Todo, non? Porque sabemos que hai elementos, que a illa, por suposto, pode ser, pero eu penso que debe haber un sistema un pouco máis completo que eso. Por eso, ben... Sí, pero eu, para abondar máis nisto, e por si... É que non só que por ahora estamos tendo claro é que a illa, coa pouca superficie que ten, é en sí un xacemento. Creo que tratamos de expoñelo así. Pero non hallado. O illote, o areoso. Entre outros, dá a impresión. Claro, sí. Evidentemente non é un caso importante, pero non é excepcional, moito menos. Sería interesante, como falamos, buscar unha estrategia dende as distintas administracións para tratar casos como este, porque, por exemplo, fai nada, un rapaz que está aquí entre o público nos mostrou outro caso dos que hai por toda Galicia e por todo o mundo. Temos, o sea, desde o punto de vista máis arqueolóxico, temos claro que neste caso o areoso é en sí un xacemento completo. Que tamén estamos tendo bastante claro, sobre todo coas intervencións que se están facendo neste último ano e que xa se escavaron en anos anteriores, como é a secuencia xeral. A outra cosa que temos claro é que hai que excavar antes de que o mar leve as cousas, porque non hai outra maneira. Bueno, vamos a discutilo, non? Aí estou. Eso é o que nós pensamos, por lo menos, non sei se, eu creo que falo máis ou menos polo que temos falado, en nome do equipo que estuvemos aquí traballando nos últimos anos. Que temos claro que se o mar o leva, está destruído para sempre, igual que se vai a xente posacha. Eso está claro. A nivel arqueolóxico podemos chegarnos antes e recuperar. Evidentemente, sabemos que o proceso vai a ser máis progresivo ou menos progresivo, dependendo das zonas do areoso, pero está claro que hai unhas zonas que se destruen antes e outras que vai a pasar máis adiante. Podemos intervir, planificar de algún xeito, ir rescatando esa información antes de que se perda. Un exemplo que vimos este ano foi con unha cista, que tratamos de que cando chegamos no 2013 estaba aí, incluso con algunha estrutura de apoio para a construción da propia cista. Agora, cando quixemos ir a documentala no 2015, estaba completamente no chan. Bueno, pois, esa actuación de rescate de información teríamos que haberla feito polo menos no 2013 ou antes, dese elemento que sabemos que se estaba destruindo. Non chegamos a tempo. Bueno, se alguén que... Claro. Sí. A
ver, eu penso que estades todos así un pouco rendidos frente á natureza. O sea, non he visto aquí que falase de medidas de conservación. Se está facendo algún tipo de acción para conservar os restos que están agora, bueno, os que están descobertos, os que quedan por descubrir. Penso, vamos, por lo que vos presentársedes, non se vi ningún tipo de acción de conservación, excepto algo que para mí é un pouco criticable, que é o muro que está posto ali diante dos dolmens. Non é que sexa criticable a acción, eu criticaría o tipo de muro, porque parece que se está un sitio que é tan natural e que decides, parece que está derretidos ante a natureza, sen embargo, poñedes ali un muro que penso que podría ser moito máis acorde para onde. Non coñezo o illote, pero dá a impresión de que se agora vou ali, o primeiro que me vai chamar a atención vai a ser ese muro. Por lo tanto, penso que esa é unha medida de conservación algo criticable. En calquera caso, a pregunta é, hai algún tipo de medidas de conservación pensadas para levar a cabo este? Si me permitides, contesto eu. Bueno, eu non diría que é algo criticable, eu diría que o muro é moi criticable. Pero realmente, no momento en que se fixo, foi no 2011, cando nos atopamos diante dunha situación sobrevida, é dicir, esa mámoa xa se coñecía desde moito antes, é certo que non se estaba facendo unha monitoraxe, e de repente chegamos ali e nos encontramos un dolmen nun estado de estabilidade moi precario. As lousas estaban a punto de caerse. As lousas que se veían, se non chegamos a facer algo, ese inverno terían caído, porque estaban colgadas no aire, literalmente. Entón, a única actuación cos técnicos que fomos, evidentemente non fomos con todos, e cos medios que hai ali, porque tamén tedes que ter en conta que traballar na illa é moi custoso. E moi custoso porque hai que ir en barco. Non se pode levar prácticamente maquinaria para traballar ali. Hai que facelo todo a man. Co cual, cos medios disponibles naquele momento, o que nos ofreceron directamente era construir ese muro. Ese muro que eu recoñezo que impacta moitísimo. Pero que, se vos fixastes, o mar sigue traballando, o muro polo de agora está aguantando, pero vai chegar un momento en que, se a evolución sigue así, vai acabar erosionando na súa base e vai acabar ou vencendo cara adiante ou vencendo cara atrás e derribando a mámoa. Eso é o futuro dese muro, literalmente. Co cual, polo de agora, está funcionando, pero non sabemos canto vai durar. Inda por riba, o mar sigue comendo polos laterais. Este ano xa entrou por un dos laterais, entrou cara a cámara e sigue lavando. A cámara está vaciada polo mar na súa metade. E ese vaciado fixo só en un ano, nun inverno, porque pola recuperación que fixemos a través de Guidoiro Digital temos documentado que o ano anterior esa cámara estaba enteira e agora estaba baleirada na súa metade. Entón, realmente non hai moito que podamos facer. O sea, sei que é moi duro dicilo, pero Riazor vai desaparecer. O sea, é así. Por moito que os gobernos da Coruña se empeñen en botar area, se a dinámica actual sigue así, o máis probable que a praia de Riazor desapareza. E isto, desgraciadamente, se a dinámica sigue así, que non ten por que ser. Igual resulta que agora a dinámica volve a xirar. Eu acabo de... Este ano en verán, en setembro, descubrín sorprendido que había outra vez moita area na zona oeste. Igual resulta que a dinámica cambia e empeza outra vez a depositarse. Pode ser. Pero iso é porque caeu a duna. Claro, porque caeu a duna, pero igual a dinámica cambia. Eso non podemos saber. Pero, desgraciadamente, como as medidas de conservación que podemos facer nestes momentos é facer un seguimento constante e recuperar a información que poidamos e intentar excavar, na medida das posibilidades, os xacementos antes de que se destrúan. Excavalos non significa destruílos, é dicir, se nós excavásemos a mámoa do perfil, poderíamos excavar e despois deixala ali. Deixala ali para que se poida ver ali e se en algún momento o mar a destrúe, podemos tomar a decisión de coller as lousas e remontar a noutro punto da illa ou non sei. Son medidas que habería que valorar en cada momento. Prácticamente, eu creo que hai que facer iso, un seguimento constante. Vou ver que as intervencións se sean así un pouco fluidas. Sí, perdón, que me estén demasiado. Bueno, pues voy a empezar. Incluso, a ver si puedo tocar la boca.
4 palos así rápidamente. Unha das cosas que comentei, que claro, un dos objetivos é saber que está pasando para poder facer unha predicción. Eu diría que ahora mismo, que acabas de decir, ahora eu non teño claro, pero logo penso que non sabemos como vai a evolucionar. Sabemos en que momento nos atopamos e de que tendencia vimos aproximadamente. En ese sentido, é o muro, e creo que, bueno, é unha medida de urgencia, podríamos decir, o yote está en obras, ahora mesmo, pero evidentemente, como unha medida de defensa rígida, moi posiblemente nin ten unha vida útil ninguna, ou ten unha vida útil demasiado prolongada, pero é unha medida de urgencia para proteger esa estructura. En ese sentido, creo que esa foi a intención, desde logo, non unha a longo plazo, bueno, vamos a aguantar un poquinho. Outras medidas que se me podían ocurrir, porque enlazando entonces un poquinho con que é o que vai a pasar. E antes, parece que deu, non sei, un pouco a sensación, mellor, cando falaba contigo antes no intermedio, de que se minimizaba moito a acción antrópica. Bueno, creo que ahora mismo, e xa que se empezaron a tomar algunas medidas como ese organizamento e a propia actividade, é moi posible que, bueno, ahora se empece a reducir. E eu, a verdade, por isto, por lo que contáchedes, hubo unos momentos de presión moitísimo maior. E, evidentemente, iso pode haber afectado. Pero tamén podía comentar moitos exemplos de sistemas naturais que, en canto desaparece a presión, se regenera. Podría comentar os varios sistemas aquí en Galicia, Pantín, todo o sistema de Carnota, que foi simplemente cesar a acción antrópica e regenerarse por completo o sistema dunar. É dicir, teñen moita capacidade de regenerar, incluso dentro dun contexto netamente, podemos considerar, agresivo, de unha tasa de ascenso de 2,3 milímetros aproximadamente. En ese contexto se poden regenerar. Así que, ahora, o mellor estamos todavía no tempo de resposta. Non sabemos que vai a pasar. E aí, unha das ideas era esa monitorización, ahora de alta frecuencia, para saber que fai. E aparte desa monitorización, logo falar coa xente que navega ali, que é o que coñece moi ben tamén, sin tanta medida como funciona aquel. Pero necesitamos saber que é o que fai, por que se move e en resposta a que, senón, é imposible que podamos prever. Porque a situación que yo ves ahora mismo é que hai, sobre todo, hai unha perda neta de sedimento. Desaparecer. Noutros sistemas, o sistema pode entrar en circulación, ou teña un stock, queda almacenada en algún sitio que logo se recupera. Pero aquí, aparentemente, hai unha pérdida neta. E pola propia configuración que intentei mostrar antes, esos lóbulos que avanzan, ese sedimento se perde. Si ese sedimento se traslada e cae unha profundidade por debaixo da profundidade a que ahora é capaz de recuperarlo, se perde para o sistema. Entón, a cuestión é por que non entra máis. Cando a veces teño falado con algún, en un caso como este, cal sería a medida enseñaría para protexelo? O aporte de áreas. Sería, en principio, a única solución que uno podía asumir, sería o aporte de áreas. Pero eso é moi complicado, porque primeiro de onde o sacas, onde vas a dragar, que tipo de áridos vas a botar, e logo, antes de botalos, tenemos que asegurar como se está movendo. Para eso necesitamos todavía un poquinho máis de saber hacia onde va. E non sería unha medida que eu recomendase sin principio, tampouco. Felipe, cada vez. Sí, a ver, eu quería intervir de feito para reforzar o que estaba dicindo antes Iñaki, porque, aínda que son que me decato da razón que tes, Moche, ao dicir que aínda temos que saber máis para saber hacia onde se move, eu creo que non podemos negar, ademais, algo que hoxe, esta tarde, creo que non estivo suficientemente presente, que é o cambio climático, o cambio global no que estamos metidos. Eu o que coñezo dos proxectos que están traballando en arqueoloxía litoral, en Irlanda, Escocia, o proxecto dos alemáns, varias cousas máis nas que non me estenderei, están facendo predicións dramáticas sobre o impacto do nivel marino non só nos saciamentos, senón de feito e de rebote sobre cousas que nos deberían de preocupar máis como cidadáns, que é o sistema de playas, o sistema turístico ou pesqueiro ou creado en redor ao actual sistema litoral. Entón, isto temos que terlo aquí moi presente. Desde este punto de vista, a min alegroume moito
escoitar esta tarde a boa disposición da directora xeral a poñer en marcha un plan de monitorización, así o entendín en outras palabras, Mari Carmen, un plan de monitorización da illa. Penso que a illa non precisa isto, pero me parece que empeza a precisar medidas máis aló da monitorización. Monitorización sí, estudo sí, pero xa sabemos bastante. Esta tarde vimos aquí o que se soupo. E sobre isto, eu quero emplazar a mesa a pensar de unha forma moi rápida, porque creo que hai moi poucos minutos xa, pero ver cales serían realmente os diferentes medidas que habría que artellar nun plan integral e en que medida a excavación debería de formar parte desas medidas, porque creo, aí que quero romper unha lanza, os arqueólogos a veces tendemos a querer excavar demasiado, e por eso moitos de nós poñémonos moi coto a falar da excavación como remedio, pero hai momentos que a excavación ten que chegar. E aí creo que estamos na illa en presencia de unhos restos espectaculares, excepcionais, que hai que documentar antes de seguir perdendo. Terá que ser unha excavación de novos xeitos, é dicir, integrada, integrada nun plan moito máis amplo que considere outras accións, empezando pola monitorización e rematando pola participación activa do público e, ante todo, das comunidades no propio proceso de excavación. Ten que ser unha excavación orientada a xerar un conxunto de valores, de narrativas que acompañen precisamente o valor da illa e permitan dotar a esta de maior fortaleza. Pero a ausencia creo que está servida cos datos que esta tarde tedes mostrado. Eu simplemente vou meter no medio un momentiño, simplemente por continuar no de Felipe, por facer unha alusión. Que cando antes aludía ao tema de que o vídeo tuviera moitas visitas, non é por o vídeo sí, é por o relato que ten a illa. É dicir, un vídeo de arqueoloxía en Galicia, por exemplo, o típica crónica do diario de excavación dunha excavación, ten alrededor de 180 visitas. Un vídeo exitoso, estou sempre falando en lingua galega, non en castelán. Un vídeo exitoso, por exemplo, o que fixemos un hai pouco na rede de Consiliencia sobre coas primeiras imaxes da rehabilitación da sauna de Castañoso, na Fonsagrada, ten alrededor de unhas 3.000, 3.500 visitas. É un vídeo de éxito. En calquer país do mundo se dá conta de que o que estamos falando aí é dunha escala totalmente distinta que ten que ver co relato da illa e do que illa é. Entón, eu vou falar desde o punto de vista da comunicación e do marketing turístico e da construcción do destino. Que a illa teña unha conta atrás, desde o punto de vista turístico, un tesouro. Así de claro. Vou ser un pouco cínico, pero un tesouro. É dicir, desde o punto de vista de que a illa ten un final, ou non sabemos se o ten ou non, pero que pode telo, eso, para a Illa da Arousa, é unha das mellores cousas que lle podría pasar a ese destino. Estou sendo un pouco provocador, pero... sí, estou sendo un pouco provocador no sentido de que a illa ten unha urxencia e crea unha narrativa alrededor desa urxencia. É dicir, que a xente se una para salvar algo, crea unha narrativa alrededor deso. E crea unha narrativa chea de valores moi positivos e moi interesantes para a illa. E despois, que eso se difunda mentre se fai, crea unha idea da ciencia. E crea unha idea da ciencia para a xente e crea a axuda a construir un destino turístico en primeiro momento. Entón, podemos ver ser moi negativos contra algo que non podemos loitar, que é a transformación, as dinámicas de erosivas da illa, ou podemos verlas como unha oportunidade. Eso me refiero en referir. Gracias, Steven Spielberg, polo seu comentario. Vamos a ver, dúas cuestións. Unha, o que apuntaba ali o compañeiro, e outra, o que apuntaba a Moncho antes. Cando falamos do Areoso, temos que ter en conta varias cuestións que apuntaba antes con Moncho. Nos 20 últimos anos, esa masificación que antes falábamos, que nestes últimos 5 anos incrementouse por 1 millón, por decir unha barbaridade. A explicación é ben sinxela, O vídeo facía o que fixo, efectivamente. Cínicamente, o que ti digas, moi ben. Pero a realidade cal é? A realidade é moito máis sinxela que o vídeo, que digo con todo o cariño e con todo o respeto. A realidade é moito máis sinxela. Nós, cando éramos rapaciños, en que íbamos ao Areoso? Íbamos no barco de papá ou de batán, non sei que, e aí íbamos 4 gatos ao Areoso, porque esta non podíamos ir moitos, porque ali pegaba o sol demasiado e quedabas moreno para toda a vida. Por tanto,
a realidad do Areoso, esa masificación que é o que está facendo, insisto, ese daño enorme, ven nestes últimos 5, 7, 8 anos, donde todo o mundo ten o seu barco da sétima lista e ali hai o desembarco padre. E, bueno, podes entrar na página de Pandulleiros, non estou cínicamente, como di Manolo, facendo propaganda de Pandulleiros. Entrada na página de Pandulleiros e vedes as fotos dos centros, incluso milleiros, de personas que ali hai. E Pandulleiros, insisto, non está en contra de que a xente se vai a bañar a maravilloso Areoso, esas playas color turquesa que só faltan as palmeras. Non estamos en contra deso. Estamos dicindo que respeten o que puxo a Xunta ali, neste caso. Nós demandamos, somos críticos ca Xunta porque queremos que se faga máis, pero si a Xunta de Medio Ambiente vallou aquelo, vallouse, pero non se respeta. Ali non é un carteliño, que xa hai anos que estamos dicindo a Xunta e ao patrimonio, que o poñemos Pandulleiros, facemos unha coleta pola Arousa, poñemos nós, un carteliño que diga prohibido escavar, bajo pena de muerte non, bajo sanción, prohibido isto. Xa sei que a unha persona que chama Pandulleiros, eso de prohibir, sona fatal, pero é que non estamos educados e teñemos que educar. Esa é a función da administración pública, a de educarnos, por moitos votos que coste, non? Por tanto, o Areoso está realmente ahora en peligro, que é o que a incógnita que lanzaba Moncho, pero moi en perigo. E vamos a dar un dato. Hai solamente un ano, este verán pasado fixos un ano, había aproximadamente 8 metros de turba, con 1 metro de alto, 8 metros cuadrados. A turba xa desapareceu. Ese campo de fútbol de turba que había antes desa montaña de area que estaba debaixo do Palezuelo, desapareceu. Agora empezan a saber na zona máis estreita da isla, que é o que une a zona suroeste que a noroeste, nesa zona máis estreita, os bombos da batea que antes utilizaban os narcos para o tabaco. Bueno, tan pronto, eu non son geólogo, nin son especialista en nada. A miña experiencia está basada toda a vida. Teño 56 anos, toda a vida vivindo na illa e vendo a evolución do Areoso. Tan pronto, Moncho vai a dizer se é verdade ou é mentira, ou se iso pode pasar. Tan pronto, as mareas fagan o que teñen que facer, a súa labor, que é cortar por esa parte máis estreita o que é ese puente de conexión entre a zona sur e a zona norte, e a isle, a zona sur, a illa, nese caso, a zona sur, co Pale Sur, eso vai desaparecer. A natureza é así. O sea, se estamos a esperar que por un efecto divino de non sei quen se vai a regenerar, de cantos anos estamos a falar? De canto? Na última marea grande que tuvemos ali na zona, un compañeiro máis eu fomos ali e dunha zona a outra medimos 1,60 m para chegar a marea dun lado a outro. Iso nunca visto. Por que? Porque antes, na zona que dá ao sur, onde están a parte das mámoas que están tiradas, acordaste que falara Manolo daquelas mámoas que estaban tiradas, todo ese xacemento onde está o Palezuelo, iso todo estaba enterrado na area. Por tanto, esa protección desapareceu. Ao desaparecer esa protección, as mareas fan a súa labor. A natureza fai a súa labor. E vai a cortar esa ponte de unión, a aislar a isla, e digo, o resto é area. Non é pedra como na zona sur. A zona sur ten moito máis aguante porque é terra queimada con pedra. E iso, bueno, aguantará outros 1000 anos. Pero a outra zona que é a onde está a duna, iso en pouco tempo desmontará ou desaparecerá por completo. Por tanto, se hai que emprender accións, xa, porque unha vez que se desconecte o que é as dúas islas ou os dúas extremos, efectivamente, vai desaparecer moitísimo xacemento. Home, eu non son adivino, pero presumiblemente nesas montañas onde está a duna, aí probablemente haxa mámoas aí debaixo. A orografía do terreno, neses montículos que ali, igual hai mámoas, por que non? Por que non? Porque iso, se recordades nas fotos do ano 1960 a 1980, a zona sur tiña montículos, que é onde está ahora a mámoa, que é onde apareceu esa mámoa, que nós tanto tapamos e vos ben protexeron, porque non había outro medo, que había outro medio, había que protexela como fora, senón desaparecía. Esa é a realidade, non? Por lo tanto, nós dicimos que é urxentísimo
Eu non sei se botar area é prudente ou non é prudente. Botar area para que se protexa. Non, botar area ali onde había, onde o mar a quitou polo efecto do noso, de pisar a duna, vos sabedes, que vos vou contar, que non se pare. Se a duna se pisa, se mata a erva, a duna desaparece. É o que falabas ti, trasládase. O que desaparezca a area é lógico. Na zona sur, cando baixo ao mar, ten moi pouquiño diámetro, o sea, moi pouquiño desnivel. Pero na zona norte, sí, na zona norte baixa o mar en picado, por eso desaparece a area, é lógico, por eso a perde. Entón, como podemos axudar a natureza? Tendedes cos profesionales poñer o sello e retrasar esa desaparición para que teñamos tempo a estudialo, pois probablemente o mellor botando a area, tapando onde esa zona máis estreita para que a natureza non faga a súa labor. Sigo ca liña que está levando Pablo. Evidentemente, eu non sei se aquela intervención como modelo de conservación que seguramente iba a dar motivo de modelo para outras intervencións en outros elementos dese conxunto paleoarqueolóxico, non? Que hai que chamarlo así, parte de outro máis amplio, non? Non sei se se reflexionou. Poño eso, por exemplo, a debatir, non? Non, por tanto, de criticar a feitura de como se foi ese muro, non, pero eu penso que esa reflexión tiña que haberse feito por a súa característica de singular e de exemplaridade por resto de protección, non? Entón, en ese esquema é o que quero poñerme, non? Eu estou moi acostumbrado a plantexar conservacións de aspectos de bens de interés cultural ou bens culturais de índole territorial, non? E esa experiencia tamén está aí. Eu penso que ten que poñerse en fricción e en fruición tamén con a experiencia que está a devenir, o que está sendo e a devenir no Aeroso. E a min pregúntome, eu quero saber como ciudadano, pero sobre todo como técnico metido en estos rollos, de si ese é a mellor, si se acelera suficientemente en contra de outros procedimentos a conservación ou a protección dun elemento investigando con intervención arqueolóxica, digamos, tradicional. Non o sei, pero me gustaría saberlo. E eu penso que tomar unha decisión do que se debe facer para seguir investigando ou non, tens que ter en conta isto. Entón, temos unha realidade moi interesante e moi importante. Hai unos importantísimos e interesantísimos estudios previos. E algúns deles contrastados con intervencións concretas, e levantamentos, etcétera, etcétera, desde o punto de vista da comunicación hasta o punto de vista, digamos, da caracterización dos límites dun ben. Bueno, pois esos informes previos eu penso que é documentación suficiente para establecer o que se sería ese plan estratégico, o plan especial de conservación preventiva, pero por preventiva non quere dicir que non se deixe facer algunhas actuacións de investigación, pero que non se pode facer sin facer esa jerarquía, ese crono e esa jerarquía de prioridades en investigación. A estas alturas non podemos ir aquí ou ir ali por a ausencia e o peligro que teñen, por suposto, pero a mellor por a importancia do coñecemento de cara a un futuro mediano ou maior avanzado, hai outras decisións. E iso é o que se debe de plantexar, non? De plantexarlo clarísimamente, porque hai, volvo a repetir, hai traballos voluntariosos de enorme rigor e con resultados extraordinarios como para poder xa facer unhas claves de cara a desenrolar ese plan de conservación preventiva urxente e de caracterización do xacimento e darlle, en consecuencia, como das propostas, a delimitación clara para a súa determinación de su ámbito e da súa contorna de protección e tramitar o expediente que lle corresponde de ben de interés cultural, que xa o é, pero que hai que saber hasta que alcance ten en si mesmo e no sistema. E eu penso que debíamos de centrarnos aquí, porque senón, bueno... Dúas últimas temas, porque se son asólitos. Eso era unha frase... No, porque nos pechan máis. Despois hai que facer un plan para sacarnos esto. Pois aquí por
a ventana. Solo unha frase con respecto a isto. Eu estou totalmente de acordo, creo que un dos objetivos da xornada de hoxe é ese, pero que non se pode facer un plan especial con voluntarismo. Bueno, eso por suposto, claro. O digo por seguir un pouco o que se leva... Pero sí con voluntariosos. Con voluntariosos sí, pero con voluntarismo no. Eso está perfecto. Quería preguntar yo a Pero eso tenemos que pensar después. Sí, vale. sí. Pecho eu, sí. Eu só quería decir unha cousa moi rápida, porque Iago ten razón, hai que facer ese plan, pero eu iría un paseño máis alá. E que neste momento é un sincero ca cantidad de estudos previos que están feitos. Se a Dirección Xeral de Patrimonio colla toda a xente que estades na mesa e os pecha unhas jornadas inteiras, sacades dai o plan que hai que facer. E en breve, en moi pouco tempo, queda totalmente definido exactamente cal é a xerarquía das FIOS, como se coordinan entre elas e como se pode facer o Sidoiro Areoso un plan propio do século XXI, que empece ca parte preventiva e ca monitorización e termine efectivamente co plan de comunicación e co plan de integración en a generación de valores adicionales. O facedes de verdade en 12 horas. O que vi esta tarde non me cabe a menor dúbida. Hai suficientes estudios previos para eso. É o que tedes que facer. Estás a falar do pliego de prescripcións técnicas do plan director, non? Sí. Pechas. Teño que pechar. Pero eu lle deixo pechar a Pablo. Querías pechar ti, Pablo. Deixolle pechar a Pablo Iglesias e quero lle facer unha matización. É máis xoven que o Pablo Iglesias de Ferrol, é máis... Más moderado que a mí, non? Non sei porque non o coñecín. É máis bello que o Pablo Iglesias ao que se refería a él. Bueno, pois é unha cousa, é un capital, é un patrimonial, é un valor intangible. Eso como é don Manuel Fraga a primeira vez que o visitei, non como pandulleiro, sino como organizador de encontros de embarcacións tradicionais. Pois mira, Pablo. Pola porta dixo meu, menudo nombre ten usted para pasear polo mundo. E dixo eu, a moita honra do Manuel, non yo dixía por mal. Pablo, en agradecemento a aquella xornada tan bonita, aquela tarde, non, ali navegando e descubrindo por primeira vez eu, aunque xa o coñecía, administrativamente non te podes imaginar o que coñecía eso, pero físicamente non. En agradecemento a aquel día tan maravilloso, pecha ti este acto, de acordo? Veña. De acordo. Entón, eu non vou pechar o acto, eu que quería a palabra para preguntarle á autoridade que temos aquí que como ve a cousa, vai a poñer os cartos para ir ali, que é o que están demandando. Claro. O cortés non quito a valiente. Eu digo con todo o respeto e toda a educación, pero penso que debedes tamén comprometerse. Vostede falou do que coñece, da lei, perdónme moi ben, formidable, pero tamén debería de ver a importancia que creo que ve, que me parece usted unha persona inteligente e ve todo eso e que dirá, pois, bueno, pois isto hai que emprender actuacións. E, sobre todo, eso, non burocratizar, que é o que apuntaban por ali. O problema da xerería probablemente é que se burocratiza todo o mundo, non? E non quero pechar o ato, pero o ato tenho que pechar ya. Non, Pablo, pero si podemos facer o compromiso que a directora aquí. A mellor cartos é máis difícil, pero algún se verá, supoño, non? Pero si, levada un día. Que é moi diplomático, como defendes. Non. Espera, diplomático máis aló, pero debemos levala un día ali, para darlle un paseíño. A ver, Iago, a ti non che quedou claro cando che levamos no Jaleón? No Jaleón, sí. Como somos nós? Uns tíos cojonudos, claro. Nós ponemos o corazón na mesa. O teu presidente daqui dixo unha vez, que tamén te escoitei, porque escoitei bastante historia e conferencias dela, aunque xa mariñeiro, gustaba moito a cultura. Dicía que por algún motivo o corazón está á esquerda e a carteira está á dereita. A xente da Rosa temos o corazón á esquerda, carteira non temos moito. Pero, en resumidas contas, claro que sí que estamos abertos a que veña usted, que conozca físicamente o sitio, que vexa realmente
o que estamos demandando. De Que acordo. non estamos demandando nada do outro mundo. Bueno, Nada, pues nada, pues, moitas gracias. pero- Nosotros, ¿eh? a directora xeral pídolle que diga unhas palabriñas tamén antes de despedirnos. Bueno, nada, simplemente con respecto a... Dile Bueno, palabras, exacto. Bueno, pues a contestación, non? Sí é certo que dende, bueno, pois dende a Dirección Xeral, aunque non sexa moi visible, hai, bueno, por parte dos técnicos que pertencen á mesma, un interés e unha preocupación constante. Vale. De feito, bueno, pois eu lles comentaba ao principio que bueno, pois unha das intervencións que se fixo este ano foi, lóxicamente, bueno, pois con gran insistencia polo corpo técnico da propia Dirección Xeral, bueno, pois que querían bueno, pois facer as sondaxes para continuar cos estudos, non? O que comentábamos antes de implicarnos en facer, bueno, pois un plan ou unha monitorización, pois non se descarta, por suposto, vale? Pues moitas gracias. Gracias. Bueno, pois damos por concluído esta primeira xornada monográfica sobre o patrimonio, anunciándolle que a seguinte seguramente será sobre o tema de turismo e Camiño de Santiago. Moitas gracias. Só unha cosa, moitas gracias a todos por vir, os que vides de Vilagarcía, os que vides de Madrid, os que vides de aquí. E os asistentes.